Pois no roteiro vamos descubrir distintas especies que están aquí no catálogo de árbores selleiras de Tomiño. Atoparemos, por exemplo, con estripeiros, con sobreiras, con cerquiños. Comezamos na sobreira de San Roque, seguindo polo Espazo Fortaleza, camiñamos un pouco tamén pola senda do Miño. O que se trata de que sea unha actividade familiar onde o pasen ben grandes e pequenos. Invítovos a todos a que participedes nesta Semana do Medio Ambiente.